temos aquí hoxe desaparece. Entón é testimonio dunha época que se nos vai, por desgracia. Gracias, Miquel, nos andas. Gracias a ti. Gracias a todos. Para empezar, como queremos facer unha presentación informal, unha casa de amigos do centro do rural, do centro da comarca, pois busquei a colaboración de músicos, amigos do meu primo Aitor, Fran, que está no tambor, Óscar co bombo, e Víctor ca gaita, que nos van tocar unha pequena peza para dar inicio a esta presentación, que eu quería que fora máis unha presentación formal dun libro, que fora máis unha pequena festa do que quiso Lola antes, deste rural que pouco a pouco se nos esquece e que temos que levar a cabo iniciativas como esta para intentar facer que resurda con forza. Así que, en canto queredes, rapaces, moitas gracias por vir, viñeron desinteresadamente, cousa que yo agradezco enormemente, bueno, xa vais poder comprobar a súa valía. Vale, pois un forte aplauso para eles. Característica nesta época que temos que estar todos con mascarillas postas, pero bueno, con fin, o importante é que a normalidade pouco a pouco vai vindo e bueno, pouco a pouco van aparecendo este tipo de iniciativas. Pon unha silla. Sí, hombre. Algo me provocar un pouco. En segundo lugar, quería dar grazas a Lola por ofrecerme este local de maneira desinteresada para poder presentar o libro. Eu penso que é unha iniciativa que este tipo de locales que apenas se ven na nosa comarca e que é moi característica
característico, está moi ben cuidado, unha decoración perfecta, é un orgullo para un pueblo como Mandín poder ter un local así, ¿no? O libro está ambientado na Vega das Meás, en Vilar de Bos. Sei de ciencia certa o difícil que é levar a manter un local destes respetando eso, as tradicións, a costumbre, a arquitectura nun sitio como este. Así que moitas gracias, Lola, e enhorabuena por a túa iniciativa. No último lugar, pues bueno, por favor, dar as gracias por poder vir e pasar un rato comigo. Vamos a falar dun libro chamado A Lareira da Vega. Ten dúas palabras claves, unha delas é unha lareira e a outra é o pueblo da Vega das Meás. O pueblo da Vega das Meás, penso que a maioría de vos conocedes, non? É un pueblo que se sitúa moi cerca de Verín, aproximadamente unos 7 km, dista dos 8 km de Vilar de Bos, que é, por decirlo así, o concello, non? Donde se encontra atopado, e que é un pueblo que, ao igual que o resto dos pueblos da comarca, ten unha problemática moi característica durante o pasado século XX, non? Nos tempos nos que non abondaba a fartura, pero que eran tempos moito máis nostálgicos, moito máis alegres, fraternales, na que nosos veciños, moitas veces, moitas noites, tanto no verán como no inverno, pero sobre todo no inverno, aproveitando que curaban os produtos típicos da matanza, como os chorizos, os bandullos, pasaban as noites dialogando a conta dos seus aconteceres, das súas cavilacións, das súas problemáticas, non? En torno a unha lareira. Esa é a segunda palabra clave do libro. Nunha entrevista que se me fixo ao principio deste ano na región, eu utilicei o símil de que unha lareira era antiguamente o máis parecido hoxe en día a redes sociais, pero nun ambiente moito máis cercano, fraternal e de moita máis irmandade, moito máis auténtico. Mientras hoxe en día estamos sentados no sofá, dando o teléfono, dando un like o Facebook, o Instagram, antes a xente estaba xunta, unida, abrazada, falando a conta de aconteceres, situaciones reais, ¿no? Situaciones reais, se estaban tristes, estaban alegres, non como se envía, ¿no? Que collemos o teléfono, plantámonos na millor das nosas situacións, propomos a millor das nosas caras, non? Aparentando unha, para a hora de redundancia, aparente felicidade, non? A pesar de que moitas veces igual temos un día de merda, non? Pero, por fin, chegamos a casa, quitamos unha foto e mira fulano, que contento está tomando un millo co outro. Pois non, as reunións antes eran moito máis fraternales e moito máis reales. Eu, como xa dixo Lola, nací no País Vasco, hace 40 anos, residí toda a miña vida no País Vasco. Son fillo da migración galega, como tantos outros desta zona. Os meus pais emigraron, miña nai estuvo en Alemania, e posteriormente volveu ao País Vasco, meu pai xa estuvo directamente no País Vasco, ali se conoceron, ali nacín eu. Por eso tamén quería pedirvos disculpas, por si atopades algún erro no meu galego, porque, bueno, como podedes saber, no País Vasco non falamos galego normativo, non? E o galego que eu vou a falar aquí é o galego que se fala na comarca. E a pesar de haber nacido no País Vasco, sempre hubo en min un sentimento de unión, de xuntanza a raíces, de unión por a terra. Eu penso que é algo moi característico a todos os galegos, non sei se hai xente aquí que emigrou, pero é moi típico, moi característico de, a pesar de estar en Alemania, xente que está en Venezuela, xente que está non sei, no País Vasco, en Cataluña, en Suiza, sempre guardan no seu interior ese sentimento de pertenza a terra, que eu penso que é algo que é moi característico dos galegos, que caracteriza a los galegos e que se ha castelado
resumían un pequeno, un breve relato sobre a animación da obra mestra sempre en Galicia, que decía así, se me permitides lervos: hai unha porta que nos empura cara ao mundo e outra que nos unga a terra nativa. Pois se os camiños nos tentan a camiñar é porque deixamos unha luz acesa sobre da casa en que fomos nados. E ali nos agarda o fin da vida. Andar, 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 e no remate dos traballos devolverlle a terra o corpo que lá nos emprestou. Penso que estas 4 líneas resumen moi ben o que somos os galegos. Xa o dice a palabra morriña. A palabra morriña ven de Galicia, non? Dese sentimento de, por moi longe que estemos, de pertenza á terra e ás raíces. E este sentimento se fai cabe máis profundo en mí aproximadamente fai uns 10 anos, cando empezo a estar máis relacionado con o centro galego e coñezo ali un filólogo da Universidade do País Vasco chamado Román Cerqueiro, que se encargou de darnos uns cursos de inicio de perfeccionamento galego, que galina é o meu galego, e que me recomendou saber de onde era eu. Era un rapaz, naquela era un rapaz, que uns 30 anos, ou se éramos 45, moi aficionado á lectura, moi culto, e que recomendou unha lectura dun libro chamado Guía de Voz, dun tal Silvio Santiago, que é unha obra, xa se convertiu en unha obra da narrativa característica de Galicia, en lingua galega, e na que se nos fai un relato dos personaxes, das tradiciones e das paisajísticas. ¿Es solo algo panuelito? E a mí pareceu unha boa idea naquel día facer algo parecido no pobo da Veiga dos Meares. Algo parecido, guardando as distancias, porque nin son escritor, son simplemente un fisioterapeuta, que un día tive tempo no confinamiento, moito tempo na miña casa, e decidí levar a cabo estes escritos. Por iso fai 10 anos, cando empeza este sentimento en mí, elaboro unha página web no pueblo chamada veigadosmeares.com, na que recabamos unha serie de fotos antigas que non vades poder ver, que foi a aldea no pasado século, e inicio os contactos con xente maior do povo, xente que naquela época tiña ao redor de uns 70 anos, e a cosa andarían uns 95, por aí, que desgraciadamente non están presentes hoxe aquí. Cunha grabadora en mao, empecé a preguntarlle polo que foi o pasado século XX, como era a vida, non? Como era a vida na aldea tan distinta ao que podemos ter hoxe en día. E a persona elegida foi un señor que se chamaba Emilio Álvarez, Milo. Milo era unha persoa que, a pesares de residir toda a vida na aldea, de vivir toda a vida na aldea, foi unha persona moi culta, unha persona con tendencias de ideología de esquerdas. O seu pai foi encarcelado no período da ditadura franquista, da represión franquista, varias ocasións por haber sido concejal no período da Segunda República en Díaz de Voz. Milo, aparte, foi unha persona que estuvo moi dedicada aos traballos do contrabando, que é unha actividade económica que tuvo moitísima importancia na época. E máis que a min, sabedes vos, que a maioría, moitos de vos sodes de Mandín, supoño, que foi unha actividade intensa que se deu a todos os niveles, desde produtos de primeira necesidade a determinados produtos considerados de luxo, non? Como podían ser o tabaco ou o café. Entón Milo pareceume a persoa ideal, unha persona moi apasionada, relataba moi ben as súas vivencias, e grabadora en man collín e saquei toda a información que puiden. Estes relatos permaneceron guardados na miña casa durante moito tempo, nun caixón, porque non atopaba o momento idóneo para leválos a cabo, para poder escribilos. Non coa idea de escribir un libro, pero bueno, por lo menos ter o que foron os relatos, como que un día Milo me tivo a ben a contarme, pasalos ao papel.
chega o confinamiento, como a maioría de nós, atopamos na casa, fechados, con moito tempo por diante, nun piso, hai pisos desafortunados, a maioría das casas, non? Pode sair o jardín, pode sair casi a rúa, non? Pero no meu caso, pues, bueno, me atopaba nun piso, un piso majo, pero ao fin estás pechado en 4 paredes, sen traballar, con moito tempo por diante, e dixen, mira, este ten que ser un momento para levar a cabo o escrito de todo o que Milo estivo a menos contarme. E así empecé, pouco a pouco, recollendo toda esta información e vin que podía ter certa sustancia o que él me atopou, e máis tendo en conta que pasaron 10 anos que él xa se atopaba daquele entonces demenciado, posteriormente xa morreu, e dixen, bueno, é un momento ideal para facelo. Empecé a chamar a máis xente da aldea, xente maior, que tivo a ben a contarme as súas vivencias, o xente máis nova que me contou que os seus ancestros lle contaban. Ao fin fomos dando o libro. O seguinte paso foi encontrar un editor. Gracias a unha escritora de Vitoria, puxome en contacto con un editor que estaba erradicado en Santiago de Compostela e pareceu unha persoa ideal para levar a cabo a edición do libro, porque claro, é unha temática moi característica, non? De moita apreciación no rural, unha temática encaminada ao rescate desa tradición oral tan característica dos povos da Galicia interior, non? Aquelo que con nosos ancestros nos contaban, que se alguén se non se fai desta vía, acabase esquecéndose ou perdéndose. Entón, pois, este señor, Marcelo Sáfores, editorial tal, pareceu que a idea moi boa. Chegamos a un acordo e xa nos atopamos neste momento que estamos aquí, na presentación. O libro foi presentado en Vitoria xa en diciembre do ano pasado. Pasa que non pude ir a Galicia hasta xa entrado maio, por tema dos confinamentos perimetrais. Xa decidimos esperar a agosto a facer as presentacións, estuvemos en Villarregos, en Berín, pensando que a situación pandémica iba a ser mellor, pero bueno, sabemos que todavía nos atopamos nun estado mellor de precaución, non? Que podemos atopar no libro? No libro o que podemos atopar son diferentes, o meu editor na presentación de Berín definiron moi ben, relatos periodísticos, non? O fin o que fixen foi preguntar ás persoas acerca de determinadas cuestións e a eles responderon, e eu puse na primeira persoa para que o texto tivera o carácter de cada unha das persoas que no libro intervienen, non? De feito, está escrito a mitad en castellano e a outra mitad en galego. Os relatos da xente do povo están todos en galego, porque por o tema de que o que contei antes, non fui educado en galego e aunque teño facilidade de palabra, pues, o escrito costa moito. Entón, pues, o que tratamos foi o desarrollo social, económico e cultural da aldea durante o pasado século. Economía que estaba sustentada basicamente na agricultura, no sector primario, na agricultura, na ganadería, actividades que pouco a pouco foron desaparecendo e que os máis novos non teñen xa nin idea do que son, como poden ser as mallas, que prácticamente están na nosa zona, que tamén desapareceron, que era o que aportaba a proteína vegetal, os hidratos de carbono, perdón, que daban lugar a fariña, que eran procesadas en dos muiños que había na localidade, na Vega das Meas, moi preto do Pozo do Demo. Muiños que tuveron moita importancia, nos que moita xente do Concello dos alrededores iban a moer, e que con esta actividade as familias muiñeiras fixeron bastante diñeiro na época. A proteína animal viña dada por
o rito, vamos chamalo así, da matanza. Que eso aínda se mantén bastante na zona, a verdad que é algo que aínda nos caracteriza bastante. Cubas, por exemplo, o que son do País Vasco, ali casi se perdeu. Pero aí aínda se mantén. Claro, antiguamente cada familia mataba máis cerdos, agora matase matanse menos, está moito máis mecanizado, requierese da axuda de menos xente. Antes este rito, este traballo, porque realmente era un traballo, era convertido nunha festa, porque íbanse a axudar uns aos outros, era unha época que se comía moi ben, nuns tempos que non era abundante a comida. Houve xente que pasou fame, e máis que fame, posiblemente necesidade, non? Necesidade de querer comer xamomos e non se podía, non? Era unha época, tanto nas mallas como nas matanzas, que se comía moi ben. Había moita fraternidade entre as familias do pueblo, cousa que se vai perdendo, non? E que se reunían en torno aos traballos. Nos íbamos nosotros e así levamos a cabo. E pasamos tamén a tratar outros dos cultivos que tiveron, siguen tendo certa importancia na zona, como son a recolección da castaña, o magosto, o viño. O viño que tivo moitísima importancia noutra época, e que agora de novo está, o cargo da denominación de origen, está volvendo a surdir. O que foron o cultivo do viño, o cultivo das uvas, a elaboración de viño, a elaboración tamén de licores, de aguardente. Neste caso, a aguardente era elaborada por un primo noso, que temos aquí o seu fillo, Benito, que parece un poquito que viñera, que era un experto en elaborar este licor, o seu alambique, que temos unha pequena referencia aquí no libro. Cousas que se van perdendo, non? O viño aínda, bueno, se siga mantendo, pero o tema do aguardiente xa é máis como un oficio, vamos chamarle así, un oficio xa casi esquecido, non? Nesta época tiveron lugar tamén, foi unha época moi dura, a época da posguerra, nos atopamos aproximadamente nos anos 40, e tiveron lugar fusilas, refugiados políticos, mucha xente que tivo que emigrar a outros países, fusilas que se daban aos povos vecinos de Portugal, nos Madarcos, Cambedo, povos promiscuos, de los que falaremos despois, épocas en que se explotou tamén o wolfram, que era un mineral que os nazis utilizaban durante a Segunda Guerra Mundial para que a súa artillería tería unha maior capacidade defensiva, unha maior resistencia, porque tiña un alto grado de fusión. Mineral que tamén apareceu na Vega das Meas, pero que tuveron su maior importancia no vecino pueblo de Vilar de Cervos, donde é curioso, pero bueno, a miña nai de Vilar de Cervos, hai 2 días estuvemos ali, estuvemos falando ca xente de ali, e os ancianos contábanme que no ano 1954, cando estaba a mina dos lameiros, que era que producía Wolfram con os nazis, estaba en ebullición, digamos, chegou a haber en Villar de Ciervos 854 persoas nos registros que teñen na iglesia, que hoxe en día quedarán 70, 80 persoas, como moito. É curioso como cambiaron os tempos, non? Como se seguimos con este declive, como poden acabar, non? O último dos negocios que se deu, había moita xente que sí que tiña moitas terras. Ao fin, Galicia era unha región de minifundio, non? Cada familia ten poucas terras, pero ten terras para cultivar. Non é como en Andalucía, por exemplo, que unha familia traballa para un señorito que ten moitas terras. Aquí as familias tiñan terras, pero moitas veces, debido á presión demográfica, cada familia tiña 5 ou 6 fillos, 4, entón o campo non daba para dar mantido a tanta xente, entón moitos, debido á proximidade de Portugal, víronse inmersos en negocios como contrabando que se deu de
materias de primeira necesidade, basicamente, agricultura e ganadería. Uns días pasaban por poco vacas, outros días pasaban cabalos, ovellas, cabras, produtos vegetales como as patacas, produtos de considerado máis luxo, como podían ser os mechas pavarrenos, por exemplo, tamén o wolframio, tamén traficaban con él, tabaco ou café. O tabaco era levado por contrabandistas portugueses que viñan desde Lamadarcos hasta a estación central de Campos, que era donde este material era repartido, porque en Campos atópase como ben sabedes, a estación central, a estación de ferrocarril da zona que comunica a Galicia co resto da meseta española. Xente que realizaba ese trayecto polas noites, escapando dos controis da Guardia Civil e da CNR, que partían en moitos dos casos do pobo veciño da aldea de Lamadarcos. Lamadarcos, estamos en un templo, non? Ahora mismo, que se chama Pouto Misto. Pouto Misto foi unha región que tuvo en Galicia, con 3 pueblos que tuveron unha certa autonomía, non? De eso hai un libro recollido que tamén se fala, pero que, por exemplo, non se lle dá importancia a outros 3 pueblos que hubo aquí, que foron Lamadarcos, Cambedo e Soteliño da Rega, que foron os pueblos promiscuos, que eran povos que se atopaban xusto no límite da fronteira, e que a maioría das casas tiñan unha entrada por Portugal, outra saída por España, o que facilitaba enormemente a fuga dos contrabandistas no caso de que foran perseguidos por alguna das autoridades judiciales de algún dos países. Esta singularidade foi abolida en 1854 co Tratado de Lisboa, pero permaneceron, como ben sabedes, as vías permaneceron abertas e ainda hasta ben entrados anos 90 seguíase traficando, por decir, chamarlo de alguna maneira, ¿no? Contrabandeando con materias de primeira necesidade. Como moita xente quería ter un porvenir mellor, outro dos sucesos que se deron durante este século foi a problemática da emigración. Chamarlle problemática de alguma maneira, porque o rural quedou despoblado, non? Foi cando se despoblado pouco a pouco, e houve diferentes fases durante o pasado século desta emigración. Migración que se deu a principios do século hacia Cuba, posteriormente hacia Sudamérica, Argentina, Brasil, Venezuela. Máis adiante, os galegos marcharon centro Europa, Suiza, Alemania e tamén Francia, para finalmente achegarse máis hacia a terra, non? Quedar en Cataluña e no País Vasco. Temos na nosa aldea, como na maioría das vosas, diferentes fases de emigración en Galicia. Diferentes personajes que estuveron en cada unha das fases de emigración. E, bueno, me pareceume unha idea bonita poder entrevistar a cada unha destas persoas. Así que entrevistei un descendente de emigrantes cubanos, outro brasileiro, outro venezolano, que en realidad era de Cima, da familia do Primitivo, de donde ven a miña nai, que está topase ahora mismo en Venezuela, que, bueno, quieren facer a entrevista. Logo outro migrante que foi a Alemania, que cada un destes contanos a súa vida, como foron as súas experiencias. Nuns casos foron millores, noutros peores, como xente que se fixo moi rica, e outra xente que pasou sin pena de gloria, como en todo. Foron a merced do destino, non? Da sorte. Xa me olvidaba do tema do contrabando. Ao final, o libro que trata son vivencias que se deron fundamentalmente na Veiga das Meas, non? Pero sí que é certo que o que se pode atopar neste libro sucedeu en moitos pueblos da comarca. En fin, había familias de diferentes pueblos que estaban moi relacionadas, non? En unhas historias de contrabando, Milo contoume como unha familia de aquí de Mandín
eu non nos conocía, chamados os Arias, axudaronlle nunha problemática que tuveron nunha vez que se adentraran no monte e perderan 30.000 pesetas que colleran do chao e ao fin, bueno, é o que ven a decir a historia, está máis desarrollada, non? Ao fin devolveronlle e Milo como me contábame que non cualquiera houbera feito eso e máis nos tempos da hora, non? Historias que ao fin eran todas as familias considerábanse como irmãos, como había moita máis fraternidade e naquela época, nos anos 50, que 20-30 pesetas era moito dinheiro, como esta familia deulle dinheiro, non? Sin mirar por outro lado. Bueno, logo pasamos no seguinte capítulo, ya xa pasando do que foi o desarrollo da aldea, tratamos como foi o progreso das distintas infraestructuras que foron chegando á aldea, non? Como chegou a luz eléctrica, como se construiu a primeira escuela, como, por exemplo, chegou a primeira televisión á aldea, algo que ahora nos parece moi... Fíxate, o seu patrón facía unha presentación, ten un ordenador, unha televisión que é máis grande que a min de largo, non? E como chegou, por exemplo, a primeira televisión á aldea, pois supuso para sempre, non? O ver personaxes, por exemplo, dándose dos bicos que non se escapaban, non se avergonzaban, non? O que foi, por exemplo, instalacións de agua potable, aguas residuais, e o que foi a práctica do culto religioso, a chegada da iglesia, as loitas que tuveron os vecinos ca iglesia, non? Para que puderan misar na aldea, o típico que tiveron que pagar, o que tiveron que, as terras que tiveron que entregar, tanto por a roupa misal como por o libro misal, cousas que hoxe en día parecen nos básicas, non? E que teñen que estar porque sí, e como naqueles tempos a nosos vecinos costoulles moito tempo, dinheiro e esforzo conseguilas. Xa no último capítulo, despois de tratar o que son as festividades da zona, típicas como pode ser o entroido, as festividades patronales, facemos un pequeno tributo a todas as persoas que viviron na aldea durante o pasado século XX, persoas que anónimas, de clase, normalmente clase media baja, non? Non é xente famosa, pero xente que tivo grandes historias que merecían que alguén puidera contalas. E eso foi o que foi recollendo historias de cada unha das personas da aldea, historias graciosas, cómicas e irónicas que se deron ao calor dunha lareira. Dunha lareira, en moitas ocasións, eu escoitei as bromas, mira, fulano, lle pasou isto, a mengano, e parecía unha idea bonita para recordar toda esa xente que viviu no pasado século, que a maioría deles xa faleceron e que posiblemente non se lles deu o tributo que merecían, de que alguén dera importancia ou simple, non, a vida, como era antigamente. Agora vou expor unha pequena galería fotográfica de fotos antiguas que fun acadando por a aldea. Moitas destas fotos aparecen no libro. Aquí a banda de Víctor, Fran e Óscar van nos acompañar con un poquinho de música. Así que si podedes mirar para ali, vamos por a pequena galería de
Ala bai. Puedes empezar, sí.
va, mamá. Se han puesto la mascarilla. Muchas gracias por este acompañamiento. Es todo un lujo poder contar con vosotros aquí. ¿Cómo ha pasado? No ha pasado, ¿verdad? Que tocan, la podéis ver, tocan fenomenal. Una maravilla. Mil gracias. Podemos ir a por un Bueno, cada uno puede ir un poquito más que... Para trabajarnos, para trabajarnos. Que vamos, estamos acabando, o sea... bueno, a fotografía da portada que temos á direita é dun señor, bueno, foi feita por un fillo dun emigrante tamén do pueblo chamado Andrés Viegas, é dun señor que se chamaba Manuel, que cariñosamente apodábamoslle Micas, e que está basado nunha fotografía na que está sentada no cruceiro, no cruceiro do pueblo, da aldea. Gustounos moito porque ven a representar o que é a vida na aldea, o disfrutar ese disfrute do pouco, de pasar o rato, de poder disfrutar da noite, das estrelas, de que che queda o sol na cara, o aire. E parecernos algo moi representativo, do que é a vida nas aldeas, ese vivir, disfrutar do pouco, que era o que facíamos os nosos ancestros, en contraposición do mundo que levamos hoxe en día, que temos de todo, non nos falta de nada, pero ainda así non somos felices. E o que se atopa á esquerda, a contraportada, é o meu avó, Eloi Díaz, chamado Cachapello, o burro, que era un dos mellores amigos, que o pobre de él, encantaría de que estivera aquí presente, pero xa morreu fai moitos anos, aproximadamente uns 30 anos, e que tiven a ver de ter este detalle con él, despois de tantas e tantas enseñanzas que levou comigo. Sen máis, pois quería xa despedir a presentación dándovos as gracias a todos os que estades aquí presentes. Xa vos dixen que sen vos a presentación non tería a importancia que ten, nin a difusión, nin o demais. Darlle gracias a miña muller Bego por todo o apoio que me prestou ao longo da redacción do libro, das correccións. Como sabedes, eu non sou escritor, entón necesitei de moita axuda. Gracias ao meu fillo Marc por facerme disfrutar, como ben facía Micas, das pequenas cousas da vida, das sonrisas, dos bons momentos, de olvidarnos dos malos ratos, de ter unha conciencia máis clara e disfrutar do pouco. Gracias a toda a xente da medio que me axudou a levar a cabo a elaboración dos libros, que eles non houver sido posible, todos os tíos Eloi e Herminia que están aquí, que me axudaron moitas noites de charla, de fala con eles, e aos meus pais, Luis e Pauli, por sementar en min esa sensación, esa sensación que pertenece, que se encontra, se atopa dentro de mí, de pertenza á terra e ás raíces. Sí. Sen máis, pois agora quedo a vosa disposición, por si tedes que facer algunha pregunta. Sei que moitos xa tedes os libros, se queredes tamén podedelo comprar, se algún tedes o libro e queredes que vos lo dedique, fareilo a todo o sentimento do mundo. Entón, se tedes algunha pregunta, estou a vosa disposición.
era Paco. Un Paco que vivía frente do Maneco, sí. Entonces digo, un poquinho, vou empezar a filla con el este, filla, sí. Sí, o ritmo tamén. Son fille, a ver, son neto de Paco de Vías de Ciervos, Eloy e Laura de Aveiga, e Argentina de Peces de Cima. Argentina de Peces. Que era filla do primitivo que tiña comercio en Peces. Sí. Ese son non me quero conocido, pero claro, non me... Eses son os meus países. A miña abuela estuvo presente na presentación de Berín. A dedicar unhas palabras. Está moi ben, é maior, ten 68 anos, pero claro, ten os seus tempos e os seus... ten que ir pouco a pouco. Moi ben. A la que despois tamén de aplaudimos. Non está unha foto non. Despois aplaudimos. ¿Qué tal? Está bonita, ¿no? Pues le vamos a hacer unas cervezas ahora nosotros.